A plataforma loita está decidida a facer honra do seu nome. 4 meses despois do seu nacemento xa conseguiu dar importantes pasos cara ao seu obxectivo, que se respecten os dereitos dos menores e das nais na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Non nos dábamos conta do necesaria que era esta loita, porque era moi necesaria. Non pedimos nada raro, pedimos simplemente que se cumpla o que xa existe. Hai unhas leis moi ben redactadas, hai unhas leis maravillosas e só pedimos que se cumpla o que di a lei con respecto aos nosos fillos e fillas, porque eles merecen que se cumpla a lei e merecen unha atención de calidade. Hoxe as representantes da plataforma foron recibidas polo delegado da Xunta en Pontevedra. Trasladaron a Agustín Reguera algunhas das súas reclamacións que pasan por mudar os protocolos das cesáreas que se practican en Galicia. Un acompañamento nunha cesárea significa que a nai está tumbada e o pai sitúase no cabeceiro, digamos, desa cama e non está molestando a ninguén, simplemente está con ela, acompañándoa en ese momento que é un momento dos máis vulnerables de toda a súa vida. E agora estábase facendo a veces sí, a veces non, dependendo de certos profesionais que non se sentían cómodos con novo protocolo. A este respecto, onte conseguiron unha importante vitoria no Parlamento de Galicia. Foi aprobada por unanimidade unha proposición non de lei para instar a Xunta a elaborar unha guía que permita ás mulleres estar acompañadas durante unha cesárea. Gracias a que onte no Parlamento de Galicia se aprobou por unanimidade de todos os partidos o acompañamento pola persoa que a nai elixa nos nacementos por cesárea, pois vemos un avance moi importante que vai a permitir un acompañamento nos nacementos por cesárea e o posterior pel con pel. Isto no referente aos partos, pero non é a única loita desta plataforma. Tamén centran a súa atención nos incumprimentos dos protocolos que se aplican no Servizo de Atención Temperá do Hospital Provincial de Pontevedra. A finais de setembro foron recibidas por parte do equipo directivo do CHOP. Nós o que pedimos é que se cumpla a Lei de Atención Temprana, que é unha lei que está aprobada dende fai 10 anos, onde recolle, por exemplo, o acompañamento aos nenos e nenas que reciben tratamentos en atención temprana e moitas outras cousas que están recollidas en esa lei, que é unha lei, a verdade, moi ben feita, pero que ás veces o problema é que non se cumple. Levantan só 4 meses de andaina, pero as portas vanse abrindo para as representantes da plataforma. Están decididas a levar ata o final as súas reclamacións para mellorar as prácticas sanitarias, que ninguén máis teña que pasar o que elas viviron e que prendeu a chispa da súa loita.